A Ría de Arousa é a testemuña do nacemento dun dos mellores autores da literatura española, don Ramón María del Valle Inclán. Valle Inclán nace na vila mariñeira de Vilanova o 28 de outubro de 1866 no seo dunha familia fidalga. A súa nai, Dolores Peña, acude ao Pazo do Cuadrante, propiedade de seus pais, para dar a luz ao futuro escritor. Houbo un tempo no que se discutía se Valle nacera neste lugar ou na Pobra do Caramiñal. Finalmente, a súa partida de nacemento demostrou que nacera en Vilanova. O gran apego de Valle á súa vila natal levarao no futuro a plantaxar a idea de crear nela unha gran cidade que poidese competir con outras cidades españolas. Valle Inclán, eu creo que axudado por amigos, como Vitoriano García Martí, por exemplo, da Pobra do Caramiñal, pois achegouse moito a cuestións, digamos, non as grandes cuestións de Galicia, que se as coñecía, senón a outras cuestións, digamos, de menor importancia, non? E nese sentido, pois, empezou a preocuparse por cousas que resultan un pouco sorprendentes nunha persoa a que sempre se acusou, pois, de manterse un pouco á marxe da realidade galega e tal. Esa é unha idea a idea de considerar a Ría de Arousa como unha única unidade administrativa, contrariamente ao que se fixo cando se fixo a división provincial, e contrariamente ao que sigue manténdose hoxe coa actual división comarcal tamén, pois Valle Inclán consideraba que a Ría de Arousa era unha única unidade. Se a iso se lle engade a potencialidade económica que xa de entonces se coñecía da Ría, pois entonces el consideraba que unificar eso como unha única entidade administrativa, como unha especie de gran comarca, e potenciala, pois podería convertir eso probablemente no gran foco económico e no gran foco de desenvolvemento da Galicia costeira, paralelamente ao que ocorriu despois en Vigo, por exemplo, non? En 1881, cursa os estudios primarios na cidade de Pontevedra, onde pouco a pouco vai conformando a súa ideoloxía política. Valle sempre se declarará antiburgués e contrario ao liberalismo. Sen embargo, a alternancia ideolóxica é constante ao longo da súa vida. Así, pasará dun carlismo antiborbónico, conservador e tradicionalista a un socialismo republicano. En Pontevedra comeza a entrar en contacto coa literatura e co mundo da cultura. É un asiduo visitante da Biblioteca do Pazo de Méndez Núñez, onde se conservan numerosas obras de gran valor artístico e literario. Valle Inclán asistirá tamén ás tertulias do Café Moderno, onde se reúnen os intelectuais da época para discutir sobre a realidade galega e os seus problemas. En 1888 trasládase a Santiago de Compostela, onde comeza a estudiar Dereito obrigado polo seu pai. Sen embargo, era un estudiante mediocre e, tras a morte do seu proxenitor, abandonou a carreira. A partir de aquí, adícase á vida bohemia e viaxará a Cuba e a México, onde exercerá como periodista. Tras pasar 16 anos en Madrid, en 1912 Valle Inclán decide trasladarse coa súa familia a Galicia. Instálase na vila de Cambados, onde vai pasar varios anos. Reside nunha casa próxima á emblemática plaza de Fefiñáns. Alí recibe a visita dos intelectuais de Madrid e de Galicia, como por exemplo a do octoxenario Manuel Murguía. En 1914 ten lugar a morte do seu fillo de 4 meses, Joaquín María. Vai ser enterrado nunha parroquia de Cambados, na igrexa de Santa María de Ozo. Isto vai supoñer un forte golpe anímico na vida do ilustre galego. Deste xeito, decide abandonar Cambados e trasladarse a un novo lugar onde superar o tráxico suceso. A súa nova residencia vai ser a Casa da Merced, situada a 3 km da Pobra do Caramiñal.
Alí vai tentar levar a vida dun fidalgo rural vivindo da agricultura. Sen embargo, esta nova etapa da súa vida vai ser un desastre que o sumirá nunha crise económica. Tras a negativa experiencia na Merced, en 1922 vai vivir á casa de Villa Eugenia, na Pobra. Nela pasará os anos máis fecundos da súa obra literaria. Como nele é habitual, acudirá ás tertulias da farmacia do seu amigo Santiago Tato. En agosto de 1925, Valle Inclán, xunto co seu amigo da Pobra García Martí, vai fundar a Sociedade de los Amigos de Galicia. Esta sociedade non ten carácter político. É unha iniciativa cultural que ten por obxectivo a defensa do patrimonio galego, dos museos e dos arquivos de Galicia. Tamén participarán nela o ilustre galego Ramón Cabanillas e o mecenas Enrique Peinador. A Sociedade dos Amigos de Galicia insírese dentro dese mesmo proceso do que falábamos hai un momentiño, de achegamento de Valle Inclán á realidade galega, á realidade das cousas concretas de Galicia. Esa sociedade que se crea en Mondariz, e na que participan na creación persoas tan importantes como Ramón Cabanillas, como Enrique Peinador, o propio Valle Inclán, e o seu gran amigo Vitoriano García Martí, que eu creo que é un pouco o argallador de toda esta historia. Realmente non é unha sociedade galeguista tal como hoxe entendemos o galeguismo, nin moito menos unha sociedade nacionalista, pero é unha sociedade que busca potenciar algunhas das cuestións importantes no plano cultural. O papel de Valle Inclán nesa sociedade eu creo que non é un papel de gran protagonista, pero sí dunha persoa que, precisamente por esa maior sensibilidade que tiña en ese momento hacia as cousas de Galicia, pois aceptou participar. A presencia de Valle Inclán aí constituíu un feito ata agora descoñecido e, desde logo, moi interesante porque tamén iso bota por terra ese estereotipo do Valle Inclán ou do Valle Inclán carlista, ou do Valle Inclán moi centralista, coa cabeza en Madrid sempre e tal. Estamos falando aí dun elemento que cambia un pouco as cousas. A actitude do movemento galeguista fronte ás actividades de Valle foi de receo e de desconfianza. Sen embargo, estas manifestacións non van ser compartidas por algunhas das máis importantes figuras do galeguismo político e cultural, como a Castelao, Dieste ou Cabanillas. Esta é unha cuestión que se ten discutido moito, cal era a posición de Valle Inclán fronte ao movemento galeguista, fronte ao nacente nacionalismo galego daquel tempo, personalizado fundamentalmente na figura de Castelao. Sobre esa cuestión, como digo, tense falado moito, e o propio Valle Inclán non deixou moi fáciles as cousas, porque en repetidas ocasións fixo manifestacións claramente hostiles hacia a idea do nacionalismo, e incluso manifestacións duras sobre a cuestión da lingua galega, pero, por outra parte, algo nos debe faltar na análise, porque os dirixentes nacionalistas no momento, como era o caso do propio Castelao, ou como era o caso de Valentín Paz Andrade, pois non só se consideraban amigos persoais de Valle Inclán, senón que, ademais, sempre defenderon que Valle Inclán era un gran galego e un home que fixo moito por Galicia. A relación é unha relación moi contradictoria, unha relación difícil de comprender, pero, en calquera caso, eu estou convencido de que don Ramón, o que criticou, cando criticaba duramente a veces o regionalismo, o criticaba por ser unha cousa, incluso hai algunha manifestación explícita nese sentido, por ser unha cousa un pouco de xogos florais, é dicir, unha cousa cultural separada completamente da realidade, que non tiña ningún porvir á hora de cambiar as cousas.
En 1931, Valle Inclán amósase ilusionado coa chegada da Segunda República. Deste xeito, dentro da súa labor de defensa de Galicia, será candidato ás Cortes Constituíntes do novo réxime polas provincias da Coruña e de Pontevedra. No referido á provincia da Coruña, preséntase nas listas do Partido Radical de Lerroux. Pénsase que a súa inclusión nesta candidatura pode deberse á admiración de Valle Inclán cara á figura de Lerroux, en que en tiña depositada a esperanza para que a República acadase o carácter ético e moral que Valle agardaba. Os resultados na provincia da Coruña concederonlle a vitoria á alianza da Orga de Casares Quiroga e do PSOE. Valle Inclán obtivo preto de 18.500 votos, dun total de 119.000, polo que non conseguiu o escano nas Cortes da República. O fraude nestas eleccións foi evidente, e Valle é designado para protestar as actas da Coruña na comisión. Sen embargo, a pesar das denuncias, considerouse que as irregularidades cometidas non afectaban o resultado final das eleccións. En Pontevedra, Valle é candidato polo Partido Republicano Agrario. Os resultados na provincia deronlle a vitoria á Coalición Republicano-Socialista de Emiliano Iglesias. Dun total de 75.000 votos, Valle tan só recibiu 9.000, polo que tampouco conseguiu un escano. Estas eleccións tamén estiveron marcadas polas irregularidades, pero finalmente as actas e os candidatos foron aprobados. Tras a decepción electoral, Valle regresa definitivamente a Santiago e instálase na Rúa do Franco. Nestes anos, acude ás tertulias habituais do café Derby, onde coincide coas grandes personalidades galegas do momento, como a Carlos Maside ou Arturo Cuadrado. Don Ramón María del Valle Inclán falece o 5 de xaneiro de 1936 na clínica do Dr. Villar en Santiago de Compostela. Os seus restos son enterrados no cemiterio santiagués de Boisaca baixo unha lousa de pedra, rexeitando a súa sepultura no Panteón dos Galegos Ilustres. Aquí remata a labor dunha gran figura que adicou boa parte da súa vida a Galicia. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofar. Cando imagino que siga no mesmo sol